Hoxe aquí nesta celebración tan especial para dar inicio á 26ª Feira do Viño de Valdeorras. Este evento non só é unha mostra da riqueza destes viños, senón tamén un reflexo da alma e da historia desta terra, da súa xente e da súa tradición vitivinícola, que se remonta á etapa do Imperio Romano. Os romanos chegaron buscando ouro e acabaron plantando vides, construindo lagares e iniciando unha cultura na contorna do viño que perdura ata o día de hoxe. Polo tanto, Valdeorras é sinónimo de calidade dende hai séculos. Os peregrinos que transitaban polo camiño de Santiago xa falaban do exquisito viño que se facía nestas terras e da beleza das montañas e dos vales atravesados polo Sil. A orografía e o clima son dous elementos fundamentais para que o viño de Valdeorras teña o corpo e a variedade de gustos que o caracteriza. Pero se hai algo que o fai especial é a paixón e o compromiso de xeracións de viticultores que coidaron con mimo as viñas, transmitindo o seu legado de pais a fillos. Cada copa de viño que chega á mesa dos consumidores leva detrás unha historia de sacrificio e de heroicidade. Porque hai que recoñecer que cultivar viñedos nun espazo dominado polo minifundio, en terreos escarpados e con difícil acceso, é unha cuestión de amor pola terra. E se hai unha protagonista nesta historia é a uva Godello, herdeira daquelas cepas que introduciron os romanos e supervivinte a pragas século tras século e que hoxe é peza clave do éxito nacional e internacional dos viños de Valdeorras. En poucos anos, o Godello pasou de ser un descoñecido a exportarse a todos os países do mundo e a moitos outros lugares, a percibir os premios máis importantes do sector a nivel nacional e internacional. Sin dúbida, esta comarca, as súas xentes e os seus viños son os mellores embaixadores desa Galicia que estamos construindo entre todos. A Galicia calidade da que tan orgullosos nos sentimos. A viticultura non só é unha actividade económica. O coidado das vides implica tamén o coidado do territorio, a conservación do medio ambiente e, en gran medida, un elemento esencial para fixar poboación no medio rural. É un motor de identidade, de convivencia e de orgullo para todos os que formamos parte desta terra. Por iso, o sector vitivinícola contará sempre co apoio do Goberno da Xunta de Galicia. Hoxe celebramos non só a calidade dos nosos viños, senón tamén a tradición que os sustenta e a innovación que os impulsará cara ao futuro. Quero agradecer a todos os viticultores, adegueiros e a toda a comunidade que fai posible esta festa e que traballa día a día para manter viva esta tradición. Grazas ao seu esforzo, Valdeorras continúa sendo un referente no mundo do viño, un símbolo da nosa terra e da nosa cultura.